Que tal? Benvidos ao Preguntoiro. Continuamos hoxe falando de deportes, imos falar do Santiago Futsal. Non puido ser onte, se pasou ás semifinais da Copa do Rei, perdían os de Santi Valladares 2-5 fronte ao Inter Movistar, pero a vida continúa a Liga e imos falar cun dos xogadores do Santiago Futsal que nos acompaña aquí no plató. Temos hoxe a Marci. Marci, benvido, moi boas. Hola, moi boas tardes. A Marci, que ademais é un vello coñecido xa do club, do Santiago Futsal, pero imos comezar primeiro, antes de repasar un pouco a túa traxectoria, por ese partido de onte, que comezou o Inter Movistar como un ciclón, non? Neses primeiros minutos, nesa primeira parte, parecía que xa non se podía facer nada. Sorprendeuvos? A ver, estábamos avisados por parte de Santi, que é un equipo moi grande, que viñan dunha eliminatoria da Copa de Europa, que viñan dolidos e que viñan a Copa do Rei a ganar, sabes? E o balón parado, sobre todo, foi o noso punto débil na primeira parte. E como vivistes todos eses minutos nos que viades que o Inter non deixaba de marcar e vos non acababades de poder reaccionar? Sí, sei que sobre todo co primer gol de estrategia, o segundo foi moi rápido, E os goles de estrategia doen máis que case foran do xogo, Porque é unha acción moi específica do xogo, Que temos moi entrenada, que nos faga un gol aí sabendo que fan eles, pois sí que anímicamente lastronos un pouco. Sen embargo, na segunda metade, cando xa parecía pois que ao mellor podíades estar un pouco afundidos ou dar o partido xa un pouco por perdido, saístes a por todas totalmente. Non sei que pasou aí nese vestiario. A ver, no vestuario, no descanso, con ese marcador, pois pusémonos as pilas, Estamos falando entre nós que non podíamos, non podía seguir así, que habíamos dar un cambio, por menos de imagen para a afición, e a verdad que sí, demos un pequeno cambio. Bueno, é que o Inter sempre ao final é un rival complicado, pero no fútbol sala nunca se pode perder a esperanza, non? Porque os minutos son moi longos en fútbol sala. Igual non sei se pensastes que aínda podíades darlle un pouco a volta á situación. A ver, a ilusión nunca perdemos, mentre saban minutos temos esperanza, Pero, a ver, tamén a verdade que tomamos dúas ocasións aí con Diego e Tallón, que se irían, íbamos 5-1, 5-3, e con o meu gol co tal, sería un 5-4, pero bueno, contra Inter, volvo a dicir, se non estás moi concentrado na estrategia, e despois carro ao gol, non estás todo fino que tens que estar contra un equipo tan grande como o Inter, pois acabo pagando, como quedamos. Como ti ben dicías, foches o autor dun deses dous goles que acabastes marcando, un gol que ao final soubo a pouco, non? A ver, a verdade que os goles, a min personalmente non me importa, mentre o equipo gane. Así que non valeu para nada o gol. 5-2 non foi unha pena. Como foron as sensacións unha vez rematado ese partido? Como decimos, un partido moi diferente na primeira metade, na segunda, non sei se vos quedades con esa parte positiva desa imaxe que destes na segunda parte ou con un pouco de mal sabor de boca por como saiu o Inter ao principio? Sí, a verdade que sí, temos un sabor agridulce, porque empezamos, a verdade, que non todo concentrados que deberíamos, porque sabíamos que a balón parado, eles teñen moi bons pegadores de fora, Lolo, Rafa, Ribillos, penalizáronos moito. E depois na segunda parte sí que sacamos a nosa casta, que o Santiago ten moito deso, ten esa casta que sempre saca, donos a vida para poder maquillar o noso resultado. Como definirías ese xogo que fixestes nesa segunda metade, que ademais tamén o destacou o adestrador Santi Valladares, que ese é o xogo que quere que fagades, a imaxe que quere dar do equipo? Mais ben é un xogo máis dinámico, alegre, que na primeira parte estábamos un pouco cohibidos, porque córner gol, non che deixa entrar no partido, e na segunda parte podemos estabilizar eso, o balón parado, collernos máis confianza, co primeiro gol, despois co segundo, collemos un poquinho de confianza, e iso a verdad que personalmente é necesaria, que para que salgan ben as cousas, porque sen esa confianza non podes facer nada. Vai vos valer esa segunda metade, ese xogo que fixestes, esa boa imaxe coa que se quedou a afección e vos mesmos, de algunha maneira, vai vos valer para algo, para afrontar os vindeiros partidos de Liga, neste caso? Claro que sí, a ver, terminar un partido con ese sabor de boca, con esas ganas de ir a por outro gol, sempre axuda para o partido que temos o sábado, contra o noso próximo rival, danos moitas esperanzas, A parte, o último partido de Liga contra o Burela, que ganamos 3-2, pois demos unha boa trayectoria. Sabíamos que contra Inter era unha empresa moi difícil, que a verdade que a nosa ilusión sigue intacta.
Que pensabades que podía pasar se gañabades este partido, se chegabades a esas semifinais da Copa? Que significaría para vos? A verdade que é moita ilusión, nós disputamos o partido como se fose realmente para nós a final. Nós pensábamos que o cuartos contra Inter era a nosa final propia. Que sabíamos que era difícil, sí, pero que a esperanza nunca vamos a perder, está claro. Agora o Santiago Futsal está xa fora da Copa do Rei, tampouco hai posibilidades de entrar na Copa de España. Eran uns torneos nos que este club xa nos tiña acostumado sempre a estar, así que non sei como se vive esa situación agora dende dentro. Estades tranquilos, porque ao fin sabemos cales son as condicións que ten o club. A ver, o noso objetivo, desde o principio de temporada era a permanencia. Tampouco nunca vamos a cerrarnos objetivos, Si podíamos chegar á Copa, pois ben, si podíamos ir na Copa do Rei e ir avanzando en eliminatorias tamén, pero o noso objetivo é a Liga, non descender, ir granito a granito, ir sumando todos un pouquiño máis, e a ver se a final de temporada pois metémonos poder na Copa, no Final Four, para entre os 8 primeiros, pero bueno, vamos ir partido a partido, que é o noso objetivo. Houve algún momento na Liga, pois cando se gañaron aqueles 3 partidos seguidos, que parecía que iades ascendendo, houve algún momento no que dixestes, pois sí que podemos estar na Copa, ou sí que podemos facer grandes cousas? Porque a fin de contas, é unha persoa e ilusionase, non? A verdade que sí, Sabes sempre que ganas un partido, sales do partido con moitas ilusións, ganas de que isto vai a cambiar, Agora estes últimos partidos que perdemos, por un gol, eso faltamos un poquinho de experiencia, somos 9 xogadores novos na plantilla, esos pequenos matices, que un gol ou un empate que cambian un partido, eu creo que ahora, a medida que vai pasando a temporada, estámoslo pasando moito mellor. O equipo notase cada día somos máis unha unión, temos menos fallos. Eu creo personalmente que o equipo, cada partido que xoga, fai no mellor, E iso, na segunda volta, imos a dar máis guerra que na primeira, iso está claro. Iso, coidado, que é un anuncio que ven facendo Santi, rolda de prensa tras rolda de prensa, di sempre que o equipo na segunda volta vai a ser outro. Así que nós estamos aí confiando. A ver, eso esperamos, Porque, a ver, cada entrenamento vamos mellorando cousas, Fallos, corregimos defectos, A cohesión entre que somos, volvo a decir, somos 9 xogadores novos, non hai a cohesión, e máis nun equipo de futsal nesta liga que é tan complicada, é importantísimo, Agora estamos cometendo menos errores, sabemos o que quere Santi para salir o balón de presión, eu creo personalmente que estamos mellorando a pasos agigantados. Cales serán os obxectivos, entón, de cara xa a esa segunda metade da Liga? Porque non vos dades por vencidos, non? Que ninguén vos dé por mortos, porque ides seguir loitando por achegarvos a eses 8 primeiros postos. Está claro, mira, ahora mismo Burela está entre os outros primeiros, ganamos o sábado pasado. Iso quere dicir que nós, se facemos as cousas ben, salvo os 3 grandes da Liga, que están, como que están noutra liga, que van a un ritmo diferente aos demais, podes ir ganar a calquera. Mentres traballes e te esforzas durante a semana, nós somos realistas, tanto nos poden ganar calquer equipo como se facemos ben as cousas, salvo os 3 primeiros, podemos ganar a calquer equipo en cada partido. Como decías, e que como me veñen dicindo todos os xogadores que pasan por aquí, unha das claves é esa falta de experiencia, non? Pois sodes moitos xogadores novos que vostedes que acoplar, que vostedes que coñecer, hai máis xogadores que veñen de outras ligas, incluso de outros países, de outras ligas de categorías inferiores, que estiveron na primeira división. Todo iso, ao final, é un traballo moi grande, non? Que hai que ir día a día. Sí, é verdade que sí, iso, sobre todo nos primeiros partidos de Liga, pasounos, que fomos un pouco inocentes, en goles que nos metían, faltas, protestar co árbitro, e ahora iso xa non temos esos fallos están desaparecendo do equipo, e iso danos a parte de resultados, danos unha seguridade propia a cada xogador que antes non tiñamos, iso vai collendo con partidos. A imaxe que temos cando falamos con Santi Valladares, co técnico, é que vos dá moita confianza, que presión sí, supoño que en algún momento dos adestramentos pois tamén haberá que poñerse serio ou non sei, botar algunha bronca de vez en cando, porque non todo vai a ser sempre tan bonito, pero sí que a sensación que dá é que vos dá moita confianza, que entende que hai que facer ese traballo de acoplamento, de ir adquirindo experiencia, iso tamén vos axuda a vos ter un técnico que é comprensivo nese aspecto. A verdade que sí, porque Santi nese aspecto é un entrenador moi valiente,
hai que ter valor para facer o que fai el, sobre todo con tantos xogadores novos na liga, de ligas inferiores de outros países, e ser un entrenador que vai polos partidos e que intenta, por exemplo, onte contra o Inter Movistar, todo un campeón de Europa, intentar sacar o balón xogado de atrás, facer un partido de tú a tú, sacar o partido do xogador na primeira parte, iso afronta unha valentía enorme. Eu a veces sorpréndeme que sea un entrenador tan valiente. Pero un entrenador que ademais ti xa coñecías, non? Si, fora meu segundo entrenador no filial do Santiago, xa sabía como as gastaba, no? Pero ahora máis que sigue en primeira división e sigue facendo o mismo, ca mesma valentía, iso é de honrar, né? Hai poucos entrenadores con equipos máis grandes que sean tan valientes como Santi. Falamos antes desa victoria contra Burela, e unha victoria que se produciu noutro escenario, neste caso no pabillón de Santa Isabel. Quería te preguntar un pouco polo ambiente. Non sei se tivo algo de especial ese partido, porque era televisado, viña esa pista azul, que non sei se vos dá sempre un pouco máis de impulso, o pabillón é máis pequeno, non sei como vistes o Eso, ambiente. sí, notase, a ver, Sar é un pabillón impresionante, enorme, pero a veces a sensación é que está un pouco vacío, non hai ese ruido como pasou o sábado en Santa Isabel. Santa Isabel é un campo máis pequeñajo, a xente está máis cerquiña da pista, e hai máis ruido, e é un equipo, o equipo visitante, como está tanto ruido, a afición máis encima, os aficionados, a verdade que sempre empujan un poquinho máis, non? En Sar, ás veces, dá esa sensación de frío, de non empujar tanto a afición, pero realmente son os mismos, pero malo que Sar é moi grande. Sen embargo, a resposta da afección onte en Sar ao terminar o partido, nesa segunda metade, foi de recoñecemento total, non? A verdade que a veces temos a opción que non merecemos, non? Como solese dicir. Anima moitísimo, indo perdendo, siguen igual, ánimos polo Twitter, así, síguenos animando, perdemos e anímanos, un fallo clamoroso e volvenos a animar, e a verdade que a veces son moi bons. Dicíamos antes que ti xa coñecías a Santi, porque ti xa estiveches aquí neste club, marchaches a xogar no Noia. Como foi esta volta? Como vives esta segunda etapa diferente, porque agora estás no primeiro equipo, na primeira división, do fútbol sala? A verdade que é bonita, non vou a engañar a nadie, é bonita. Fume daqui porque foi decidido primeiro a Coñaza Ourense, segunda división, decidido do Santiago, bueno, do antigo Lovelle, non? E despois, por unha serie de circunstancias, non quería ir xogar fora de Galicia porque nunca me gustou salir da miña terra, quería quedarme aquí. E o Noia era unha cosa bonita, era un proxecto bonito, fui encantado. E agora, bueno, vindo as circunstancias que había, propuxeronme isto, foi unha moi bonita oportunidade que me gustaría vivir e estou cumplindo un soño, non? Esas temporadas que estiveches en Noia, 5 temporadas, ali na segunda división B, está o Noia. Non sei se en algún momento te imaginaches que poderías volver aquí, ou que a ver se me volven a chamar de Santiago. A verdade que nunca, non penso normalmente onde vou xogar, non? A mí gustame moito xogar fútbol sala, se podo xogarei hasta moi maior de edad, encántame. Non pensei nin volver, nin non volver. Cando un día me falei con Santi e falamos desta opción, pois non o dudei ni un minuto. É unha oportunidade, a ver, que persona que lle guste este deporte non quere xogar en primeira división. Pois a min, cando me propuseron, vin de cabeza, non había ningún tipo de dúbida. A verdade é que neste equipo concéntranse xogadores que, non sei, pero deberon de levar a sorpresa tamén da súa vida, pois, por exemplo, o teu caso, de repente estabas ali no Noia, ademais eres un xogador que tes o teu traballo, aparte do fútbol sala, e tes a oportunidade de xogar en primeira división, de volver ao que fora o teu club. Hai outros xogadores, ocórreseme agora a Borja, que pasou por aquí por este programa tamén, que igual non se lle pasara pola cabeza chegar a primeira, xa tedes, bueno, non sodes maiores, pero pasades dos 25 anos, e ao mellor parece que xa non pensabades nesta oportunidade, ou sexa que non sei se levastes unha gran sorpresa ou como tomastes a... Non, a verdade que foi unha sorpresa, non? Porque estando en Noia e ben, non, a gusto, non esperaba cambiar de equipo, e é verdade que esta oportunidade, a ver, na vida hai temas que non se poden deixar escapar, non? Este era un. Sempre que me propuseron isto, non dubidei, pero sí, moi bonito. A verdade que cumpre as miñas expectativas, non? A liga é moi exigente, os entrenos, calquera persona que lle guste este deporte ten que vivir isto para saber o que é.
Te gusta o fútbol sala, pero creo que tamén o fútbol tamén che gusta bastante, non? Sí, son moi futbolero. Eres dos que comezastes xogando no fútbol e vos pasastes a fútbol sala ou ti de que grupo eres? Sí, a ver, eu son de Boiro, no meu pueblo, xogaba no Boiro de fútbol, no, como a todos os rapaces de Boiro, e compaginaba con ligas locales de fútbol sala, hasta que chegado un momento ofreceronme vir pa aquí aos juveniles do Santiago, bueno, do Lobella da época, a facer unhas pruebas, que querían que estaban todos que viñera, tal. Vigo un día, gusteille, e xa non me deixaron volver para Boiro, e quedeime aquí. Xa quedaches abonado ao fútbol sala. Comentaba eu antes que eres unha persoa que ademais traballa, ten o seu traballo fora do fútbol sala, que tampouco é o máis común, que soe suceder. Supoño que será un pouco complicado de compaxinar, ou como levas esta vida laboral tan axitreada? No, a verdade que a vida ahora mesmo o meu día a día é duro, pola mañan ir traballar no horario bancario, non, de 8 a 3, salir de traballar rápido para comer, tamén rápido para entrenar, para chegar ao entrenamento das 5 da tarde. A verdade que sí, un poquinho estresante. Pero podes rendir no adestramento, ou a veces estás por aí, a ver se me podo sentar un pouquiño ou algo. No, aquí Santi, nin Messi, preparador físico, tancho un segundo para que te sentes. Aquí é traballo, senón é imposible nesta liga. Pois esa que teu é pura ilusión de estar no fútbol sala, estar na máxima categoría, porque tendo un traballo que che dá para vivir, pois aínda ter esas gañas, non, de estar xogando e que tes moita ilusión. Non sei se será ilusión, é porque realmente fago o que me gusta. Se non me gustase, nin estivese a gusto, non estaría facendo isto. Eu iba a facelo, da igual que en Santiago, que en Noia, que en outro sitio calquera onde tuvera que estar, xogaría igual a fútbol sala. Por eso mismo, xa que podo ter a oportunidade de estar en primeira división, pois por que non vou a tela, non? Por certo, en Noia, que tal os afeccionados? Veñente a ver moito por aquí ou non sei se che seguen? Que hai que dicir que eres de Boiro, é certo, porque sempre xa te relacionamos con Noia, pero se eres de Boiro, adoptado medio Santiago, medio Noia. No, a verdade que sí, a verdade que en Noia hai moita afición ao fútbol sala. Cando estaba en Noia había moita xente vendo os partidos, de vez en cando sí que ves a moitas caras conocidas en Sar vendo os partidos. Onte vin a un par de personas que veñen sempre a Noia e que veñen aquí por a relación comigo, non, de amistad. Bueno, pois que che sigan vindo a ver, que así tamén dan máis ambiente en Sar. Marci, moitísimas grazas por estar aquí connosco nesta entrevista, que teñas moita sorte e que siga por arriba medrando o Santiago Futsal na Liga. Moitísimas gracias, Silvia. Nos rematamos aquí, mañá voltamos con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.